A Asociación Amicos participa con outros colectivos de atención a persoas con discapacidade de Reino Unido, Turquía, Romanía, Portugal e Grecia nun proxecto denominado O Cambio Comeza con Nós, que persegue mellorar a inclusión das persoas con diversidade funcional nas aulas. Erradicar un pouco o acoso escolar, sobre todo en persoas con discapacidade, e combatir ese fracaso escolar que temos no noso país e en outros países da Unión Europea. Cada un destes países ten asignados unha serie de actividades, unhas actividades que se van a levar a cabo a través duns intercambios, intercambios que se van facer cos nosos rapaces con discapacidade. No acto de presentación do programa participaron tamén o xefe territorial da Consellería de Educación, Indalecio Cabana, o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e a presidenta de Amicos, Esther Vidal. Todos eles valoraron a importancia do proxecto e o feito de acadar unha integración real nas aulas. Lo más importante es la integración de las personas con discapacidad, que estamos en el mundo en que realmente están más integrados a ayuda de las asociaciones, pero tenemos que mucho más porque aún se ve. Esto es muy positivo, el aplicar todas las sinergias posibles, sobre todo en el ámbito en el que estamos hablando. Cualquier cosa que hagamos en necesidades educativas específicas siempre será recompensado. Y la primera recompensa que tenemos es la humana, es nosotros mismos. Y Amicos, bueno, sabe que le tenemos un cariño especial porque tiene hecho mucho por esta comarca y espero que sus experiencias os puedan servir para trasladar a vuestros países y espero que la experiencia que vosotros tenéis pues puedan servir a todos los profesionales de Amicos para seguir mejorando. O proxecto, que constará de varias fases e encontros internacionais, desenvolverase ao longo dos dous próximos anos, na busca de solucións en común, implementadas xa con éxito noutros países do noso entorno.